negociacións que se veñen dando de anos atrás, donde cada día estamos a perder poder adquisitivo no sector da banca. Cada día nos están a quitar máis dereitos sociais. Cada día ten menos importancia a negociación colectiva. Nos queremos ter unha negociación colectiva no sector de banca importante. Temos que facer un esforzo con todos e con todas as traballadoras do sector daqui de Galicia e eso transmitilo, ainda que sea necesario o resto do Estado, para que se acaben todo ese tipo de historias e que volvamos a ter unha negociación o máis decente posible, unha negociación que sexa real do que merecemos e do que traballamos. Compañeiros e compañeiras, estamos aquí delegados e delegadas da CIGA porque nos próximos días iniciase en Madrid a negociación colectiva. Unha negociación colectiva do sector de banca que ano tras ano ven a deteriorar a vida social, a vida laboral e prácticamente moitísimas cuestións dentro do sector no que traballamos. Como CIGA e como sindicato, a federación nosa que ganou as eleccións últimas en todo o sector aquí en Galicia, temos unha responsabilidade e unha responsabilidade que tamén trasladamos a todos e a todas as traballadoras do sector. O noso eslogan, aquí traballamos e aquí negociamos, é algo que debemos de deixar patente para correxir toda a desfeita que levan feitos sindicatos estatais. Comisións e UGT son os que están deteriorando as relacións laborais no sector. Por suposto que a complicidade lógica, por outro lado, da patronal. Temos que reivindicar unha negociación en Galicia, que é o noso eslogan, para conquerir unha mellor negociación. Unha negociación que nos faga non perder máis poder adquisitivo.